O pabillón David Vidal de Portosín acollerá esta fin de semana o terceiro Peque Basket onde 42 equipos de toda Galicia e Asturias disfrutarán do xogo que ten especial incidencia nos aspectos lúdicos e formativos dos nenos e nenas e deixa atrás os marcadores. Os horarios de xogo desenvolveránse entre as 11 menos cuarto da mañá e as 7 da tarde ininterrumpidamente. Ademais, haberá actividades paralelas como xogos populares, obradoiros infantis, hinchables e un curso de Cruz Vermella. Esta unha das mostras máis importantes é esta terceira edición da Peque Basket, donde son, son quen de xuntar eh, un fin de semana nas instalacións de Portosí a cerca de 500 rapaces que van a, a, a xuar o baloncesto e eh, co consiguiente desplazamento tamén de, de pais eh, familiares dos propios rapaces, que van a facer que a economía do noso concello e eh, o comercio e a hostelería, pois pues teñen un pulo importante. Asisten clubes de, de toda Galicia, de Santiago, clubes como poden ser Pío XII, Clunia, López Ferreiro, de, de Coruña, o CB Coruña, de Vigo, de Ferrol, de, de Arousa, como Cambados e o Cambado Seu Grove, e o río Piles Asturiano. Esta é unha actividade organizada polo Club de Baloncesto de Porto do Son en o que colabora o Concello.